os acordos os que chegou as organizacións agrarias e que debería de contestar. En decembro, o señor Núñez Feijóo comprometeuse diante das organizacións agrarias a impulsar medidas que significasen que a curto prazo os gandeiros non vendesen un litro de leite por debaixo do que custa producirlo. Dentro do texto asinado pola Xunta, Organizacións Agrarias, Distribución e Industria, decíase textualmente: a Xunta de Galiza comprométese a xestionar co Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente de xeito inmediato, en todo caso tras a toma de posesión do Goberno, unha reformulación do acordo de colaboración co sector lácteo coa vocación de estender os compromisos acadados en Galiza ao resto do territorio nacional. B, a intensificar a súa capacidade inspectora para evidenciar a situación de dependencia económica do sector productor respecto da industria de transformación. E, por último, a coliderar e axilizar o proxecto de lei de medidas para mellorar o funcionamento da cadea alimentaria que está a elaborar o Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente, de xeito que garanta que todas as partes da cadea teñan un beneficio que cubre os seus custos de producción, para o cal é preciso crear un observatorio que estuda e difunde estes costes en toda a cadea de valor, evitando, en particular, a descapitalización dos sectores productivos pola percepción de precios anormalmente baixos. Máis adiante, en marzo de 2013, houve un acordo entre todos os grupos parlamentarios con representación neste Parlamento e ante as organizacións agrarias para introducir unha serie de enmendas consensuadas ao proxecto de lei da calidade alimentaria, que decía, entre outras cousas, incluir unha nova definición: coste de producción primaria, importe mínimo estimado anualmente por a autoridade competente en función de informes técnicos solventes por a puesta en el mercado dun produto primario. Por outra parte, incluía tamén que el precio fijado en materia de contrato referidos a la producción primaria en ningún caso será inferior al coste de producción primaria vigente. Como hoxe sabemos, o señor Feijóo nin o Partido Popular cumpliron con ningún destes acordos, non cumpliron cos compromisos. Ni siquiera se incluíu a enmenda por parte do Partido Popular no Congreso, traicionando así o sector, plegándose aos intereses da industria da distribución e dando as costas ao sector fundamental para o noso país. Non cumpre cos acordos, o señor presidente non cumpre ca súa palabra dada en relación a esta loita para garantir unha cuestión tan básica de justicia como é que os gandeiros poidan vender sin perder diñeiro. E non nos gustaría escoitar a nosa pregunta boas vontades de demagoxia ao estilo de estamos comprometidos co sector. Que vai a facer o señor Feijóo e a señora consellera de Medio Rural para cumplir coa palabra dada ao sector e impedir que sigan a existir estas condicións que levan á ruína aos nosos gandeiros?